Esta fin de semana coñecíamos unha noticia que a verdade nos parece escandalosa e creemos que tamén require pois unha explicación urxente por parte do presidente da Xunta de Galiza. En concreto, coñecíamos que a Xunta pois dunha maneira escura, sen darlle publicidade, pois lle perdonara unha débeda de 3 millóns de euros a unha empresa que ten claras vinculacións co Partido Popular e en concreto co señor Telmo Martín. Parécenos moi grave que existindo un informe técnico que aconsellaba e recomendaba esta sanción, a Xunta de Galiza pois decidira piadosamente perdonarlle neste caso a esta empresa unha cuantía tan importante. Non parécenos que desde o punto de vista urbanístico o Partido Popular pois o que está é amparando prácticas claramente de ilegalidade e por o tanto deixando as claras como non ten ningún tipo de interese por facer que se cumpla pois neste caso a lei de costas e ir a un funcionamento e a unha ordenación do noso sistema urbanístico racional, pero tamén pois a verdade que resulta desolador comprobar como a lei non se lle aplica con igualdade a todo o mundo e como o Partido Popular ten un doble raseiro á hora de xulgar aos cidadáns e á hora de impoñerlles sancións. Desde logo, o que nos preguntamos ou o que nos parece sorprendente é que esta sanción se produza pois pouco tempo despois de que o señor Telmo Martín que o feito de que se perdone esta sanción se produza pouco tempo despois de que o señor Telmo Martín pois renuncie ao seu posto e a recandidatarse pois no Concello de Pontevedra, e en todo caso tamén nos preguntamos se con cartos públicos se están resolvendo problemas internos do Partido Popular, o cal pois creo que sería importante que se nos aclarara desde a Xunta de Galiza.